días. Hoxe quero mostrarvos, como vedes, unha vista panorámica de Compostela espectacular, publicada no ano 1898 por Hermenegildo Miralles en Barcelona. Fixadevos, imos comezar pola dereita, polo que sería, digamos, a zona que menos tería cambiado. Estas casas que vedes en primeiro plano serían a rúa das Hortas. Para arriba teríamos xa a zona do Franco, algo da rúa do Vilar. Fixadevos, aí temos a igrexa de San Fructuoso, en Rajoy, a catedral, o Hospital Real, sería este edificio que aparece aí en primeiro plano. Ese muro tan largo sería o mosteiro de San Martiño Pinario e arriba a súa igrexa. Fixadevos, estas casas que están aquí son as que se tiraron para construir precisamente a sede da Facultade de Medicina nos anos 20. Na primeiras casas que vedes aí estaría a rúa de Carretas e o asilo de Carretas aí á dereita. Seguiríamos con San Francisco. Por arriba teríamos a Rúa da Pena, Loureiro, Xermíns, o convento do Carme e o convento de Santa Clara, e as casas que estarían pola carretera da Coruña, Masquiños e hacia arriba. Ese camposo todo sería o Burgo das Nacións, onde está hoxe o campus norte da universidade. Aí tedes o vello edificio hoxe desaparecido do cuartel de Santa Isabel, donde estaba o regimiento de artillería hasta que se vai ao edificio actual do Parlamento no 1925, máis ou menos, e que despois, durante a Guerra Civil, foi cadea, tristemente recordada. Fixadevos, aí estaría o Sarela, as mulleres, as lavandeiras que traballaban aí tedes a ponte de Santa Isabel, e precisamente neste solar que está aquí agora, que podedes ver, é onde se construiu ese edificio do Instituto Nacional de Previsión para hospital, do que xa falamos outro día. Como vedes, a foto está sacada desde o alto das Casas Novas. Fixados que vista máis interesante. Foi publicada dentro deste portfolio, como vos decía, do ano 1898, e que, como vedes, aparecen aí os peregrinos diante do sarcego do apóstol, e aparece precisamente esa silueta da vista que aparecía anteriormente na portada, porque este ano, 1898, foi o derradeiro ano santo do século XIX. Por certo, fixados que pon que se vendería na veduría, é dicir, supoño, na casa do vedor, e todos sabedes onde está a Costa do Vedor en Compostela. De fondo musical, Budiño con Santiago, do último disco que el publicou, Fulgor. Agardo que vos gustara.